aprendín a tocar o laús, ou aprenderonme. Un cantar ainda non enteiro, depois seguín eu, aprendín a tocar o laús, aprendín a tocar a guitarra, desde aí depois xa empezamos eu e meu irmán a aprender xa a xente, depois eu tuve que deixar por enfermedade da muller, e xegeu el, tendo a rondalla, leva 50 anos ou así, na rondalla do Gato Negro. E eu tocando con el cando pude. Eu era o último dos irmáns, era o máis novo. E me recordo, cando tiña 5 anos, 6 anos, que había colgados cun calabrote nas paredes, bandurria, laús e guitarra. E de noite, con moi poucos anos, me recordo de vir o meu irmán e máis outros a darnos unha serenata. E daí, pois, eu creo que cando collín a man, que non había nadie na casa, baixeino, e de mirar xa sabía tocar. Si, eu fui o primeiro, cando o carril estaba quedando xa sin nadie que supera tocar, porque xa tuvera 2 irmáns eu que tocaban. Tocaban mandolina e laús, máis vellos que min. Eses morreran. E seguimos eu e meu irmán. Pois íbamos de farra e así, e tocaban nas tabernas, ata aquela non había televisión, e bueno, paraban de xogar as partidas e todo por oírnos e así. O seguinte galardonado é Manuel Diz Búa, director e fundador da rodalla de Carril hai máis de 40 anos. Claro, tiñame que apoiar en meu irmán, Se non fora ele, eu non podía ir todos os días, porque había días que había que facer algo, entonces el lo facía. Gracias a él estuvo a súa parte tamén. Bueno, son fora. Porque os pueblos así pequenos parece que son máis achegados a eses costumbres. Eu teño estado en Madrid e ali nada, parece que nin se conoce a xente unha a outra, pero aquí no Carril sí, todos nos conocemos e todos, veña, Verino, aprendes a tocar, e ala, a aprender. E logo rapaces, que Manolo ten tido uns 50 rapaces, 30 e tantos a tocar e outros que ainda non están preparados na rondalla, e agora chegar a non aprender ningún. Como eso dos ordenadores, consolo e todas esas cousas, pois, foise todo a afición de tocar. Agora aprende un ao raro, casi nadie. Yeah.